motivación non para. A enerxía non para. Porque o deporte galego non ten parada. Benvidos ao programa 28 de O Noso Básquet, martes 29 de abril. Un día complicado de onte, pero o baloncesto e a vida continúa, sigue, e os nosos contidos desta semana son os seguintes: la letada CB, la letada Primeira Federación, o bloque de femenino analizando a Liga Femenina Endesa con Cristina Cantero, adestradora do Celta Fensa. Viaxaremos a Huelva cos dous árbitros designados da nosa comunidade, Dani Jan e Jaime Álvarez, no Campeonato de España Júnior, e remataremos con formación con Darío Méndez e o análise do Planeta Mini 25. Estos son os nosos ingredientes para o día de hoxe. Deixamos en stand-by para a semana que ven a entrevista co director deportivo do Río Breogán, con Tito Díaz, que por temas técnicos non pudo levarse a cabo no día de hoxe, pero Tito Díaz estará no noso programa, en O Noso Básquet, o próximo martes. E comenzamos. Moi boa noite, Paco, como estás? Hola, moi boa noite. Bueno, podíamos estar mellor se os resultados tiveran sido outros, pero vamos alá. Empezamos polo partido do Río Breogán Juventud, 65-82. Un partido, bueno, non foi dos mellores do Breogán. A boa defensa dos de Badalona e un mal porcentaxe de tiro do Breogán, sobre todo na primeira parte, condicionaron xa o resultado final. Un Juventud moi serio, dominando o xogo interior, non deu opcións ao Breogán, que estaba desconocido en ataque, moi dependente de accións individuais. Destacar, como non, a Tomic, 16 puntos e 28 de valoración, e polo Breogán a aportación anotadora de Gran con 21 puntos. O outro equipo galego, o Leima, desplazábase a La Laguna, un partido complicado. Al final perdeu 92-83, pero plantou cara ao equipo local hasta prácticamente 3 minutos do final. O marcador era 82-81. Nese momento apareceu Marceliño Huertas, como non, anotou e controlou o ritmo do partido. O mal porcentaxe de tiro dos coruñeses, de 3 sobre todo, foi compensado polo traballo de rebote e un bon porcentaxe de tiros de 2. Tamén melloraron as perdas de balón. Destacar polo equipo coruñés a Taylor con 16 puntos e 20 de valoración e a Bujarnace tamén con 20 de valoración. Unha mágoa non poder sacar algo positivo. Polos locais, Huertas con 17 puntos e 26 de valoración e Xermadini e Abromaitis con 21 de valoración. No resto dos partidos do sábado, Covirán Baxi ganou o Covirán 86-80, unha victoria dos locais que lles permite seguir na loita pola permanencia. Un partido con moita intensidade defensiva que provocou moitas perdas de balón e pobres porcentaxes de tiro. O Covirán deulle a volta no último cuarto ao partido, liderado por Ubal e Visconti. Fixeron un parcial de 26-12, amparados nun 42% en tiro de 3, por un 0% do Baxi Manresa e o dominio no rebote. Neste cuarto, 15 rebotes para os granadinos e 4 para os de Manresa. Destacar polos locais a Baltonen e a Noa e polos visitantes a Hunt con 23 puntos e 23 de valoración. No Casa de Mon Dreamland, victoria dos visitantes 87-97, un partido moi igualado, cos canarios casi sempre por diante, pero con un escaso marxe. O partido, como no caso anterior, decidiuse no último cuarto polas perdas locales dunha frouxa defensa que permitiu o acerto de xogadores como Xurna e Brusino. Destacar polo equipo local, Belheims, 20 puntos e 22 de valoración, e Xurna, 24 puntos e 33 de valoración polo equipo canario. Xa nos partidos do domingo, o Xirona Real Madrid, 71-79 para os líderes da competición. Un Real Madrid que viña de competir en Euroliga, fixo o xusto para vencer. Un mal segundo cuarto dos locais, con un 0 de 11 en tiros de 3 e un 12% en tiro de campo, permitiu un parcial que colocou a Madrid xa en ventaxa.
Todos os xeitos, Xirona chegou a empatar a 63 no último cuarto, pero a veteranía e o saber de Zonia e de Campazo fixeron que controlaran o partido. Destacar a nivel de puntos a Musa polo Real Madrid con 22 puntos e a nivel de valoración a Campazo con 20 e polos locais a Heaven con 18 de valoración. O Valencia-Baskonia 125-128. Non sei se dicir se foi un partidazo ou un partido de tolos, porque 253 puntos, dúas prórrogas, 50 minutos, ademais de igualdade, con diferencias que nunca superaron os 4 ou 13 puntos según o equipo. Un partido no que o Valencia non puido impoñer o seu control do rebote ante os pequenos do Baskonia. As carencias dos interiores vascos son moi evidentes. Destacar, por exemplo, que no Valencia houve 5 xogadores con dobles díxitos e no Baskonia 6. Dentro de todos estos, pois, bueno, como non, falar de Montero, 32 puntos e 43 de valoración polos locais, Howard, 36 puntos e 27 de valoración polos visitantes, e Forres, menos anotador, 27 puntos, pero con 35 de valoración polos vascos. Un gran partido. No Moraván e Opos, victoria do Moraván 96-79, un de 8 en tiro de 3 no primeiro cuarto dos ilerdenses permitiu xa aos locais ter unha ventaxa importante, con un jardín pletórico. Na primeira parte anotou 23 puntos. Chegou a gañar o equipo local por 31, 88-57. Despois do descanso, Bocic, Pauli e Batemon recuperaron un pouco o acerto e maquillaron o resultado. Destacar a Jardín polos locales con 26 puntos e 26 de valoración e a Villar polo equipo de Lleida con 21 de valoración. No Sur Neucán, victoria do UCAN na prórroga 80-83, un partido que levou controlado prácticamente todo o tempo o equipo de Murcia, que chegou a ir ganeando de 20 puntos, que por errores propios ao final do partido, pois puido, unha polémica canasta de Frei chegou á prórroga. Mais acertados nos tiros libres nesta prórroga o UCAN de Murcia, e así levou a ventaxa. Destacar a nivel de valoración a Anteto polos murcianos e a Abdul Rahman polo equipo de Bilbao. En último partido, o Barcelona-Unicaja, 83-81. O Barcelona conseguiu a victoria, pero non a verás, que vai ser importante, probablemente sean equipos que se enfronten nos playoffs. Os datos estadísticos moi semellantes, quizás algo mellor o Barcelona no tiro de 2, e foi máis tempo por diante, pero sempre con alternativas. As ventaxas nunca chegaron a superar os 10 puntos. Comezou ben o equipo local, pero no segundo cuarto o Unicaja deu a réplica. Decidiuse no último cuarto, onde os locais controlaron a diferencia. As 3 pés do Barcelona, Parker, Panther e Parra, foron decisivos neste cuarto. Polos malagueños, Taylor e Carter foron os xogadores máis destacados. Bueno, así a clasificación pues, sigue encabezada polo Real Madrid con 25 victorias, seguido da Laguna con 23, Valencia 21, e aí Unicaja e Barcelona 19 e 18 respectivamente, a expensas de quen quedará por diante de cara a un hipotético playoff entre eles. O Breogán mantense na mesma posición con 12 victorias, pechan a tabla Covirán con 7 victorias e Leima con 6. Con 6 pendente do partido que xogará mañá mércores na pista do Zaragoza. E en primeira federación, máis do mesmo, non? O mesmo guión, derrota e derrota. Pois sí, penso que os dous equipos galegos notaron a xornada intermedia da semana e ter que viaxar. Bueno, empezamos cronolóxicamente, o Lega Cantabria venceu o Cargo Booking de Ourense 86-77. O equipo de Ourense, ademais, a limitación de plantilla facilita ese cansancio, a dificultade de poder rotar xogadores. Un parcial de 22-4 no segundo cuarto e outro de 11-0 no terceiro truncaron todas as opcións do equipo de Ourense. Destacar, sí, a aportación de Charles Barton, a última incorporación, que parece que xa é xogador de toda a vida, 21 puntos, 22 de valoración, xa no segundo partido que demostra as súas condicións. Destacar polo equipo vencedor, polo Lega Cantabria, a Bulic, que con 20 puntos e 31 de valoración foi o xogador máis decisivo e a boa aportación de Germán Martínez. No Flexicar Monbus, 84-64,
Foi un partido moi duro físicamente, onde os santiagueses prácticamente se presentaron sin Balvin, que aínda que xogou, apenas un minuto, foi como se non estivese, e, durante 3 cuartos o partido estuvo bastante igualado, pero o certo dos locais, precisamente no terceiro cuarto, no porcentaxe de tiro de 3, serviu para comer a ventaxa que levaban os santiagueses e poñerse por diante. No último cuarto, un parcial de 19-6 xa foi definitivo. Isto demostra con que vai a ser moi difícil a batalla polo ascenso nesta temporada especialmente. Destacar polo equipo de Fuenlabrada a Manning con 22 puntos e 33 de valoración e a Jorgensen. Polo santiagueses, polo Monbus Obradoiro, Estevich foi o xogador máis valorado con 17 e 12 puntos. No resto dos partidos, impúxose a normalidade que a sorprendente derrota do Movistar Estudiantes 88-77 en Alicante, que unido á victoria do Betis contundente 100-61 contra o Mix Castellón, permite que empaten na tabla clasificatoria os dous con 25 victorias e a expensas aínda do que poida pasar. Polo demais, Silvo xa está ascendido, sigue o Flexicar con 26 victorias, o que acabamos de comentar, Movistar e Betis 25, e Monbus 22, supera a Grupal 21. O equipo de Ourense supera o Cargo Booking, vai con 13 victorias no posto 11. E o descenso, pois parece que aí a Mix e Naturavia siguen pechando a clasificación. Pois continuamos co que foi a fin de semana, en canto ao básquet masculino. Derrota, falamos a semana pasada de pleno, esta semana un pleno un pouco distinto. Derrota de Leima en Tenerife, derrota do Río Brogán en casa ante o Juventude de Badalona. Robert Ovidio, moi boa noite, como estades? Hola, moi boas. Como vai todo? Ben? Ben, ben. Depois do día de onte todo ben, non? Demos a luz xa, entonces está todo perfecto. Robert, se te parece, empezamos escoitando o que di Chus Vidorreta e tamén Epi sobre o partido. Bueno, pues tenían que dejarse todo en el partido, así lo han hecho. Han trabajado muy bien durante la primera parte, con acierto en ataque y complicándonos tácticamente mucho el partido en defensa, colocándose en defensas que habitualmente no han hecho durante la temporada, negando el bloqueo directo, haciendo zona con alguna de nuestras marcas. Con muchos cambios también en los bloqueos directos que han hecho pocas veces durante la temporada y les ha dado muy buen resultado porque, bueno, yo soy de los que opino que ese tipo de defensas siempre le ponen las cosas muy difíciles a cualquier oponente. Hoy, si nos hubiese acompañado un poco más la suerte con los porcentajes, habríamos puesto las cosas más difíciles a un gran equipo que teníamos enfrente. A nosotros duele mucho porque estamos muy necesitados de victorias y creo que el planteamiento de los chavales hoy ha sido excelente, su puesta en escena. Entonces, bueno, cuando ves que tienes opciones en un campo tan difícil como este, pues bueno, pues siempre te duele más, sobre todo un poco también porque, bueno, creo que el trabajo de la semana había sido muy bueno y ya los chicos estaban bastante apenados. Bueno, ambos os dous inciden niso, non? Eu creo que
a estas alturas da tempada pódese alegar en calquer instante o cansancio, isto é así. E logo creo que os dous equipos que xogaron o mesmo, non? Xogaron a un baloncesto a poucos pases, abrir as zonas, lanzar. Durante todo o encontro foi un duelo nese sentido, foi moi igualado ata os últimos os derradeiros minutos. Que pasa, como ben aficionado do Lima Coruña, eu en algún momento dicía o Tenerife, que vai segundo clasificado, que ten un señor equipo e que xoga na casa, pois fará o parcial que gañe este encontro. E foi a falla de 3 minutos, 4 minutos do final, non? Entón, bueno, dá esa sensación de que o Leima estivo aí, que é o que lle estamos a pedir a este equipo, que estiveron ante o segundo na súa casa compitindo, e o Tenerife, pois mira, cando chegou ese momento de rachar o encontro, fíxeno e gañei un partido máis. A min a sensación me dá, quero dicir, este tipo de baloncesto que fai Leima contra rivais como Granada, de a ver quen mete máis, pois pode valerlle porque é da súa liga, entrecomillado, quero dicir, pero claro, contra Miuras, o que decía Robert, chega un momento en que te pillan e te van a cornear e esa acollida pois te vai mandar a Toriles, quero dicir, te vai mandar para dentro da enfermería. Me chama a atención o desacerto que houbo, ou a falta de acerto que houbo nos tiros de 3, non? Quero dicir, unha porcentaxe no de 2 si, bueno, estuvo a un nivel excelente, pero a porcentaxe un 28% para gañarlle a un equipo como Tenerife ou un Baskonia ou un Barcelona, bueno, equipos que faltan por xogar con Lema. Entendo que para poder ter opcións de gañar o partido ten que subir, tense que incrementar moito ese porcentaxe de acerto en tiros de 3, senón vai ter realmente complicado. Este Leima, a ver, o xogador máis valorado foi Burjanache, con 9 puntos, 9 rebotes, non? Entón, insisto, a este equipo gustalle correr, gustalle tirar, se as mete pode optar a gañar, incluso a calquer equipo da CB, pero a voltar a eses marcadores finais por encima dos 90 puntos, fórzate a ter moi bons porcentaxes, se non os tes non gañas, non? Vese unha química millor, nos últimos 2-3 encontros o equipo dá unha cara de unha faciana de unión, de intentar xogar, e realmente, dada a situación, é a mellor noticia, non? Intentar xogar así todos os encontros por respeto do clube e dos seus aficionados e do rival, bueno, non se lle pode pedir moito máis. Anunciado por Ovidio no seu momento, que podería pasar con algunha baixa que hai no equipo. Sí, a sensación que a mí me daba este equipo desde que non forma parte do roster é que é máis equipo. E iso sigue se vendo, viuse en Tenerife, e eu creo que iso é o que o aficionado lle ten que encher ahora mismo, o sea, que vexe un equipo que compita, que este nos partidos, que xogue baloncesto, en equipo. O mellor tamén é o que quere Epi, sabes? Que decir, o sea, menos individualidades, máis equipo, máis xogar, e, bueno, pretender xa exixirlle a Leima defensa a estas alturas, pois non é posible, porque iso é un traballo de día a día, e, bueno, os partidos de Leima vamos a convir que se van a ir a preto dos 90 puntos e que os rivales van a estar neses guarismos, e, bueno, que o acerto suba a nivel e que na casa, diante de Miuras que van a visitar agora o Coliseo, a imaxe que sea boa para despedir ben a competición. É que lle levamos reclamando, e eu creo que é o que o aficionado lle ten que exixir agora ao seu clube. Os erros están aí, todos somos conscientes. Eu que penso que na Coruña todo o mundo é consciente dos erros que se cometeron na confección da plantilla e nos recambios que se fixeron ao longo da temporada, pero bueno, quen non erra na súa vida? O sea, todo o mundo, vale, pois nada,
seguir, rearmarse desde a primeira FEB e tratar de subir canto antes mellor, xa coa bagaxe da experiencia collida. Non sei a que adestrador lle lín esta semana que un partido que palmou, creo que foi en Euroliga, non estou seguro, saliu e dixo, bueno, dicen que de los errores se aprende, así que en este partido debimos de aprender mucho. Bueno, pues a Coruña que se aplique tamén, o sea, dos errores se aprende e de cara ao futuro, porque eu penso que o proxecto é un proxecto consolidado, de cara ao futuro próximo, esos erros non se volva a caer neles, e no que resta, pues que a afición non lle dé as costas a un proxecto moi importante para Coruña e para Galicia, non o olvidemos. Robert, mañá visita a Zaragoza. Trascendente, sí. Eso é, trascendente. Xa sabes que xoga Leima e alguén máis tamén xoga. Sí. Como decides, o non sei que das leites, non me acordo que dice. Sí, que foi o vídeo, foi o vídeo que co dixe. Sí, solidaridade leiteira. Leiteira, que é unha frase con gancho. Sí, van para lá, van vía bus para xogar para lá, nada, pois un partido importante para eles na loita de non quedar último, ¿no? Que é un pouco o obxectivo que teñen e que, claro, é sumar victorias. E o Zaragoza pode ser, aunque é unha cancha difícil, pero pode ser un equipo porque está metido en moitas tamén, está aí, bueno, loitando, e, bueno, por que non intentar gañarlles, non? Sí, Zaragoza, a ver, asequible non hai ningún equipo na Liga, pero bueno, non é un equipo dos máis complicados. Xogar fora da casa xa é máis complicado. É dicir, o Breogán veu da Liga unha chaqueta de máis de 50 puntos, pero o Zaragoza tampouco é aquel Zaragoza. É un equipo que ten veteranos, a Liga xa vai moi avanzada, o cansancio, as pernas van pesando cada vez máis. Bueno, eu mantéñome no mismo que dixen antes. Si o acerto de 3 é un acerto alto, Leima pode estar en disposición de sacar algo da Zaragoza. Agardemos que así seña e que lle sirva para non quedar nesa última posición, claro. E hai un run, ¿no? De que marchase Fixac, ¿no? Entón, eso tamén, queras que non, afecta a un equipo, ¿no? Cando hai run de que se marcha o adestrador, pues todo é un pouco incertidumbre. Falta de oficialidade, pero dá todo o mundo por feito. Ahora xa o run ahora tamén se sitúa nos substitutos. Falabas incluso de Pin, non? Que podía saltar de Granada. Hoxe sale outro nome, Lucas Fallano, creo que, ou algo así, que xogou tamén en Zaragoza, que está en Córdoba como director deportivo, creo. A mellor o nombre me salta, pero creo que es. Bueno, quero dicir, si hai run de tal, e iso evidentemente non axuda, porque os xogadores, tú como entrenador, te podes poñer de volta e media, pero como o xogador ule sangue, sabes? Quero dicir, e dice, mira, non me calientes la caja que te quedan, a frase mítica de Billy, non? Que te quedan 2 telediarios. O Gallá veña a sétima, o Gallá. Imos co Breogán, comenzamos escoitando o adestrador a Daniel Miret e tamén a Luis Casimiro post partido. Un muy buen primer cuarto y hemos conseguido una ventaja contra un equipo que está haciendo un tramo de temporada a nivel de juego excelente, que está jugando muy bien y de mucho nivel en el juego colectivo, que es lo que te hace ganar partidos en esta liga. Parece obvio, pero en días como hoy destacar contra el nivel del equipo contra el que jugábamos, porque ha habido un momento que, como digo, gracias a nuestra fisicalidad, gracias a nuestra concentración, gracias a nuestras ganas de anticiparnos, hemos tenido una iniciativa y es muy difícil venir aquí y tener esta iniciativa. Cuando no metes, o sea, si juegas con el 28% en tiros de 2 en el primer tiempo y un 11% de 3, pues es fastidiado. Hasta 14 puntos hemos contado que fallamos justo debajo del aro. Bueno, pues esto nos hubiese ayudado en el primer tiempo para estar más cerca de Juventud. Segundo tiempo,
yo creo que estamos ya más en la línea que somos nosotros. Lo que pasa es que estábamos lejos y con bastante diferencia, pero ya el segundo tiempo, pues ganamos el segundo tiempo, ambos cuartos, pero estábamos lejos. Entonces, pero sí que hemos sido mucho mejor equipo, hemos sido más fieles a nuestra identidad. Todo, que nosotros no estemos acertados, evidentemente hemos tenido un mal día hoy, sobre todo en la primera parte, un mal día. No hemos jugado como nosotros estamos jugando, no hemos tenido esa identidad. Y evidentemente la defensa de ellos también ha hecho que nosotros nos encontrásemos esos tiros abiertos, que nos bajasen el porcentaje de los tiros de 3, y eso ha hecho, pues bueno, que al final pues nos costase mucho estar en partido y meternos en partido. Bueno, o partido xogouse en 10 minutos. Foi un partido que se xogou nun cuarto. Eu así de dúas pinceladas a grosso modo, e despois se queredes entramos no miúdo. Miret traballou moitísimo, non digo que Casimiro e o seu equipo non o fixera, non? Pero Miret traballou moito este partido e o seu plan de partido saliulle. Pois tú podes planificar un par de partidos, na túa cabeza ves un partido o levas a estrategia e tratas de tal, e despois che pode salir ben ou mal. A maior parte das veces non sae ben, todo hai que dicir. Bueno, pois a Miret saliulle perfecto. Breogán non estuvo cómodo. Breogán, volvimos a ver un Breogán de outras épocas, de moito bote de balón, de abuso de balón, non houve circulación, nos botaron moi lonxe e se convirtiu nun constante un contra todos dos bases, primeiro de Grant e despois de Mabra. De feito, foron os dois xogadores que máis lanzamentos fixeron, que máis tuveron o balón, que máis, quer dizer, os xogadores que máis incidencia tuveron, porque as outras liñas de pase, o sea, as outras liñas de conexión dentro do equipo estaban perfectamente tapadas. Aí nos desarbolaron. E despois, claro, desarbolado eso, co poderío interior que teñen con Pustoboi e axudaime que a miña cabeza e Tomic, con Pustoboi e Tomic, evidentemente pouco podías facer. Si, un pouquiño, eu vou a decir de Touré, un pouco mellor se mostrou, a ver se sigue subindo chanzos pouco a pouco. Pero bueno, neste partido non houve opciones. Eu dou un dato, si queredes, que para min digo que é o partido. Breogán normalmente tira moitísimo máis de 3 que de 2. Neste partido tirou o doble de 2 que de 3. Fixo 45 tiros de 2 e 21 de 3. Eso che demostra que tú non estuveche cómodo no partido. O sea, porque o forte do Breogán desde que leva estas xeras que chegou Casimiro, o impacto que ten o tiro de 3 no desenvolvemento dos partidos, e aquí non pudo tirar. Entón, non estuvo cómodo, chapou pa Mirat, gañou o partido Juventud e non queda outra que felicitalo. Era xusto o que iba a decir, non? Ese dato de que non que tiraron moito máis de 2 que de 3 é antinatural para este Breogán, polo tanto, creo que a partida a nivel de estrategia entre os dous adestradores a levou Miret. E logo vimos un Juventud que lle gusta xogar forte, o sea, non se amilanou nada, entrou ali a cancha con crack, con hanga, a pegarse e gañaron. O sea, es que foi un partido duro porque eu penso que cando a un equipo non lle sai un plan, di, bueno, pues ahora vamos a intentar destrozar o plan do outro, non? Entramos nesa batalla que en realidade deu Juventud, que tivo que aguantar un invite do Breogán por achegarse, que estuvo aí moi preto de meterse, que soupo xogar as súas bazas, non? Está claro que foi un partido fermoso na dureza, porque son moito dos 80, pero que por desgraza que o levou, digamos, para min merecido, a pesar das cousas todas, o Juventud. Sí, eu aí coincido totalmente. Además, o Breogán sí tuvo dous momentos, 3 de partido que se chegou a poñer aí e que chegaba, pero aí Juventud axustou e volveu ao plan de partido inicial. Tamén é normal que os xogadores se relaxen en algún momento, é dicir, tú non podes manter a intensidade, sobre todo a intensidade forte basada na defensa, tapar liñas de pase, a facer todo tal durante os 40 minutos. Ten que haber un momento en que tú baixas, e o Breogán cando chegou aí despois non foi quen nunca de voltear esa situación. Si indica Casimiro, e ten razón a eso, que na segunda parte
gañou os 2 cuartos Breogán, por 20-19 os dous, exactamente o mesmo marcador. Era unha lousa moi grande, o 7-20 do primeiro cuarto é unha lousa moi grande de levantar, incluso psicolóxicamente. O sea, por pernas vas como vas, porque está a temporada má, e sobre todo Breogán, que é un equipo moi castigado por lesións, e hai xogadores que teñen sobreesforzo. Entonces, é normal que as pernas empecen a pesar. Encima o Coco, o partido non che saliu, tives que se marchou polo vertedeiro o partido, e tú mentalmente, a estas alturas de temporada, tamén non xustifico, pero tamén pensas decir, bueno, vamos, pantalla pasada, vamos a outra cosa. Pero, bueno, eu creo que a marxe de unha desafortunada ou non afortunada actuación arbitral, porque eu sei que en Lugo están moi escocidos con este tema, pero, bueno, Lugo é de escocerse rápido co tema dos árbitros. Tamén, bueno, Lugo é todos os sitios, quer dizer, isto, en canto se perde, sempre se mira os árbitros e isto. Pero eu creo que nesta ocasión houve decisións, e digo creo porque onte iba a revisar os partidos como fago todos os luns, pero co tema da caída da luz, pois non puden revisalo, e ahora mismo, bueno, isto estamos grabando martes pola mañá, non me deu tempo físico para revisalo, porque moitas das accións polémicas que tú ves no campo, despois cando a ves no vídeo, dices, caramba. Pero, bueno, sí, houve para min certas accións nas que os árbitros, digamos que non estuveron afortunados. O vídeo Manresa, perdón, Robert. Manresa en casa, fuera, perdón, Manresa, Granada, Valencia fuera, na casa Real Madrid, Gran Canaria. Decías, partido rematado, imos co seguinte, estos son os 5 que quedan no menú. Que vos parece? Pois que queres que che diga? Todos son ganables. Claro, non sei, son partidos que hai que xogar, e máis desde a perspectiva, é o mismo aplicable ao Leima, pero desde outra atalaya. Sabes, o Leima está no pozo e o que ten que facer é xogar, competir e tratar de darlle tal. E o Breogán está no mesmo, está pois 2 chanzos por arriba de Leima e con todo o traballo feito, e o que lle queda é competir e tratar de darlle alegrías á afección. Na casa, pois vai estar complicado. Supoño que o Madrid se palmará, Granca porque non vas gañar. Pois sí, ganable. Manresa, é complicado, ese é como se di normalmente, unha visita ao dentista, pero en teoría o Juventud era un equipo grande, chegou aquí e foi moito máis duro que o Breogán. Bueno, Manresa semella que está un pouco máis dubitativo, que hai unhas xornadas. Valencia para min é un sitio onde non vas rascar nada. Bueno, non sei, expectativas gañables todos, que podes quedar con Carolo daqui a que remata a temporada, pois tamén é fácil. Corteiche, Robert, antes, perdoa. Non, para nada. Non, estaba a pensar que non debe ser doado arbitrar en Lugo un Brogan Juventud a tortazos. O sea, non... Eu soltaría o pito e me iría aos vestiarios a tomar un licor café. Sí. Lugo é unha cancha... Non digo por Lugo, digo que un encontro duro. Sí. Lugo é unha cancha que presiona, e presiona moitos árbitros, pero a marxe do que o ambiente, eu sinceramente creo que os árbitros non suelen, senón mal síntoma sería, non suelen tomar decisións polo ambiente que poda haber no campo. Incluso tamén é certo que, como todo na vida, hai árbitros millores e árbitros piores. Sí, e eu tamén che digo nese sentido que dos 3 árbitros que estuveron, que pitaron en Lugo, pois hai entre o 1 e o 3 hai unha diferencia abismal. Eso tamén é certo. Pero, bueno, hai árbitros que para reafirmar a súa autoridade necesitan dar o que eles poden considerar un golpe de autoridade, e iso tamén é malo, porque un árbitro non ten que reafirmar ninguna autoridade. O árbitro que ten que facer é pitar o que ve, única e exclusivamente. E se está ben pitado, está ben pitado, e se está mal pitado, pois está mal pitado. E eu creo que no partido do outro día houve algún árbitro que tuvo un ataque destos de decir, pois aquí estou eu e non me deixo influenciar. Sí, pudo ser. Pero vamos, para nada tuvo nada que ver co resultado do partido. O resultado do partido, o partido perdeu no Breogán, ou mellor dito, ganou no Juventud, tal e como dixo Robert antes e tamén comentei eu, desde o plantexamento do partido, desde o plan do partido que lle saliu perfecto a Miret, hasta
hasta o campo, hasta o último xogador que participou. E punto. Robert, unha cousiña máis que añadir, que ímonos. Sí, que o señor Dei Gran dalle igual os plans, dá igual un partido dunha maneira que de outra. El saca os seus números e pa diante. Sí, pero sabes cal é o tema? Que Dai Gran leva xa varios partidos. Mira, no primeiro ou cuarto Dai fixo 0 puntos. E só fixo un tiro. Mira a defensa do Juventud. Fixo un tiro de 3 en 6 minutos que estuvo en cancha. No segundo cuarto, Grant fixo, sí, aí xa anotou 7 puntos e tirou máis. Pero cando o equipo estuvo cao, Grant estuvo cao tamén co equipo. Bueno, é un xogadorazo, pero eu sigo dicindo o mesmo, eu non sei se apostaría por el para a vindeira temporada. Por Mabra, seguro. Por el, dependería de quen tuvera no exterior. E o novo non se entera moito. Hughes, non. Hughes está, bueno. Sí, no primeiro partido a mí deu un pouco de pena, pero bueno, dixen, bueno, vale, pois acaba de chegar. Sinceramente, esa sensación deste que dices, joder, pobre chaval, non lle está salindo nada e está máis perdido porque me irías mirando perdido. Neste partido me dixeron que durante a semana que entrenara mellor e tal. A ver, eu se vos lembrades, e creo que houberon algún comentario en YouTube que eu non debía de ser, eu cando veu este chico xa dixen, antes de que xogara, 1, Hilliard non nos hai no mercado ahora. 2, este non ven sustituir a Hilliard. Físicamente sí, pero no impacto de xogo non. Este chico ven a Lugo a axudar completar entrenamientos, ao final son 13, a mellor si Gran 5 non fai nada co grupo, non? Pero bueno, viría igual. Pero que viría a axudar en entrenamientos e a ver se bota unha man na rotación de partido. Pero non podemos esperar moito máis porque é impensable. Non quería Encima chega e hai un apagón. Claro. Mira, eu digo o vídeo unha se cousa por Charlie Moore. Sí. Non te esquezas deso. Bueno, eu falando isto así con xente do xogo deste chico, dicía, é que, a ver, comparan o impacto deste xogador cando chega co que tuvo o ano pasado o Robinson, o mismo Dai Gran este ano, que chegou e xa ganou un partido. Dice, a ver, son circunstancias moi distintas. Gran chega a un equipo que perdía todo e non é que ninguén queira o balón. Pero bueno, e ahora chegas a un equipo que o está metendo todo e que todo Dios quere o balón. É dicir, cal é a consecuencia? Que tú, o sea, Gran chega ao equipo e aparte de que ele é o base, sube o balón, pues a él pasa e hai paredes, pasa e lle volve. O sea, no, xoga tú. E este chega un equipo en que los tiros están moi caros. Sabes? Porque o ves no partido que pide, pero que no, que o balón vai a Atic ou, sabes, a Kurucs, os tiros están caros. Quen ten o balón, quen distribuye, confía máis en con quen leva traballando. A situación é totalmente distinta e non se pode comparar un con outro. Falemos dele, entonces. 5 xornadas, Charlie Moore voltará a xogar ou non? Veselle moi ben, non? Bueno, sí. Está, hoxe non sei o traballo que fixo, hoxe non sei, a semana pasada empezou a traballar, pero no 5 contra 0, quer dizer, tiro e nada máis, o sea, todo o que é individual o fai. Habrá que ir vendo. Ao mellor nas 2 últimas xornadas. Bueno, quer dizer, si está para no sitio de Hughes, pois si está en condicións, ao mellor o último partido, o penúltimo, eso eu creo que vai marcar a pista e como el se encontre. Eu estou convencido que a Luis Casimiro e a calquer entrenador lle gustaría ver a Moore xogando para poder pensar si o mellor para o ano que ven, pois te planteas o Moore ou o Gran. Pois tomamos nota do que dixeches agora. Para rematar, vou novamente lembrar que non pudo ser por problemas técnicos a entrevista con Tito Díaz, que sí, terémoslo connosco a semana que ven, e ao millor sabemos algunha cousiña máis ao respecto. Unha pena, porque eu dixérame que hoxe que nos iba a adiantar en exclusiva as renovacións que ten pechadas. Ai, sí. Pois a cobertura, sí.
Unha apertiña, Robert, unha apertiña ao vídeo e, por certo, parabéns, que sois, como é, 200k. Parabéns para vos. Unha apertiña. Imos con Andrés Cachalvite a la letrada da Primeira Federación. Moi boas noites a todos e a todas neste atípico o noso básquet marcado polo apagón e pola falta de conexión a internet durante o luns. Apagón, o que sufriron tamén o Club Ourense Baloncesto e o Obradoiro nesta xornada nefasta para os intereses de ambos os dous equipos. No caso do Club Ourense Baloncesto, pois despois dese fermosísimo e meritorio encontro contra Palencia, no que obtiveron a victoria, por fin lle deron unha alegría aos afeccionados no Pazo, retorno a Carabé, ante Cantabria, un encontro pois en moita chicha, a verdade. Un Cantabria superior físicamente, en ambos os dous taboleiros, xogando moito mellor que o Club Ourense Baloncesto, que perdeu esa chispa, quizáis producto da fatiga, da falta de rotación, das lesións, da falta de adaptación de Barton, bueno, un pouquiño de todo. Un encontro no que o Club Ourense Baloncesto non foi quen de correr a campo aberto, de xogar a 5 para 5, que se veu superado por un Bulik absolutamente inconmensurable, un xogador tremendamente talentoso pero igualmente irregular, e que eclipsou en parte o bo encontro de Criqui, eficiente, eficaz, especialmente en ataque, con 6 de 8 en tiros de 2, con ese tiro a 4 metros que tanto nos gusta. Bo partido de Barton, acusando a súa falta de adaptación aos sistemas do COB, especialmente en defensa, pero letal en ataque. E despois mostrando a irregularidade de un Diogo Brito que pasou de ser un héroe en Palencia, agora mesmo un partido moi gris, un partido tamén moi gris de Rafa Lisboa, poucos minutos de Mendicote, sobre todo as baixas de Marvin Ogunsipe e de Anem Moody, que agora mesmo son determinantes, bueno, sumadas evidentemente a de longa duración de Javi López. Falta por saber se Anem Moody vai xogar os encontros que quedan nesta tempada. Penso que é difícil, moi complicado, non sei se estará para Guipúzcoa ou para o derradeiro encontro. Ogunsipe xa quentou en Cantabria cunha máscara, pero non chegou a xogar. Agardemos que xogue contra Guipúzcoa, e precisamente falando do conxunto vasco, partido marcado en vermello, se o COP quere ter unha mínima esperanza de xogar o playoff. Agora mesmo está moi complicado. Co nivel de Cantabria seguramente non se clasifique para o playoff. Co nivel de Palencia evidentemente sí. Falta saber cal será a versión dos ourensans, pero si é certo que a tendencia nesta segunda fase de competición está facendo que ese obxectivo que parecía tan realista no mes de decembro, xaneiro, agora mesmo sexa case unha quimera. Se se clasifica o Club Ourense Baloncesto para o playoff, pois bueno, será un premio secundario unha tempada que foi de máis a menos e que non pasará a historia. Con respecto ao Obradoiro, penso que o resultado non indica a igualdade que houve no encontro. É certo que Fuenlabrada tamén foi mellor que os galegos, que Balvin apenas puido xogar, creo que xogou 40 segundos, estaba afectado por unha fortísima gripe, non estaba para xogar, pero si é certo que Fuenlabrada foi quen de secar a Brociansky e tivo un acerto e unha capacidade física superior a do Obradoiro. Partido típico de playoff, xa preparando eles coa cabeza posta na segunda plaza de ascenso. A primeira xa é propiedade de Burgos, merecida, para min foi o mellor equipo da tempada regular. E agora nada, pensar nos dous encontros que quedan, preparar o playoff da mellor forma posible, recuperar a Balvin dese proceso gripal, seguir xuntando esas pezas, ese galimatías de xogadores que montaron a metade de tempada,
e chegar ao playoff da mellor maneira posible. Penso que o Obradoiro é capaz de gañar os 2 encontros que lle quedan todavía. É certo que o CO fixolle un favor a semana pasada gañándolle a Palencia, que é un rival directo, e nada, pouco máis. A ver se a semana que ven temos capacidade para ter a normalidade de facer a laretada habitual, botando moito de menos o meu compañeiro Sergio, a José Luis. Pouco máis. A próxima semana falamos, facemos previa, xa contamos a actualidade tanto do Club Ourense Baloncesto como a do Obradoiro. Rematada a Liga Femenina Endesa, imos facer un resumo, un análise con Cristina Cantero e Susana García. Imos cara ao básquet femenino. Fin da tempada para todos os equipos galegos, xa non dá máis de sí o tema, un ano inesquecible en todos os aspectos, un ano próximo seguro que será moito mellor, sobre todo para o Celta. Cristina, moi boa noite, como estás? Hola, moi buenas. Hola, Susana, boa noite. Buenas noches. Pois o que falábamos, non? Remate xa de tempada, o Baxi sucumbiu, perdeu 7-2-6-2 contra Girona. Se vos parece, falamos un poquinho do que foi o encontro. Bueno, yo de lo que fui siguiendo el partido, que no lo vi entero, fui cambiando entre que había varios partidos y demás. Bueno, al final compitió como siempre, dio la cara, le metió el susto en el cuerpo un buen rato, pero bueno, al final pues Girona un poquito en casa, más sólido, se lo acabó llevando, yo creo que sin más, ¿no? Yo creo que hasta donde te llega la gasolina. Y creo que han hecho una temporada increíble, tienen que estar súper orgullosos del trabajo realizado. Yo he ido hablando con Lino y bueno, creo que no se les puede pedir más, ¿no? Así lo veo yo. Pues sí, yo opino lo mismo que Chris. A ver, compitieron muy bien además, pero lo que hablábamos todos estos días, la gasolina, tanto partido, porque creo que decía Lino el otro día que fueron el equipo que más partido jugaron este año, entre unas cosas y otras. Entonces, llega un momento que, claro, tampoco la plantilla es súper larguísima y entonces llega un momento que el cansancio pasa factura y que hay que reconocer que por plantilla, pues el Girona quedó de primero en la liga regular por algo. Y era misión muy difícil el salvar este escollo, pero que no se les puede pedir más y que temporada de sobresaliente y darles la enhorabuena y ya está. Y jugando un poco ya a pitonisos, las semis, Perfumerías Avenida Valencia y Casademont Zaragoza, Spar Girona. ¿Cómo valoráis las semis y una futura final? Bueno, yo creo que Valencia no está bien. Porque no está bien, por lo que sea, porque, bueno, aparte de las lesiones o que pueda volver Leti o no, bueno, creo que los momentos importantes se van a poner, o esa es la sensación que transmiten, pero bueno, en Liga Avenida les ha cogido los 2 partidos, hay que ver, no es que Avenida está haciendo un juego brillante tampoco, pero por eso te digo, no sé muy bien por dónde... quién va a brillar más de los dos. Al final los dos tienen jugadoras que son capaces de hacerte mucho daño, los dos tienen potencial de sobra. Yo creo que como potencial podría tener un poquito más Valencia, sobre todo en el tema de la línea exterior, pero la baja de Leti no sé si podrá jugar o no, creo que es muy, muy importante. La de Queralt, por supuesto, pero la de Leti es fundamental para ellos, entonces no sé. Si Fasula está un poquito más puesta y no sé si tiene molestias o no y se pone, pues le acaba haciendo daño también.
a Valencia. No sé, es que están los dos de una moneda al aire, no sabes qué cara de partido te van a mostrar y eso es extraño, la verdad, que en esta tipología de equipos, pero bueno, yo creo que puede pasar cualquier cosa en esa. Y en la otra, pues bueno, es verdad que Girona no tiene a Bibi, ni a Max, ni a Touré. Casaimón no tiene a Fraser, que lo anunciaron ayer que se iba. La verdad que es una desvirtualización de la liga total, es una pena máxima. Pero bueno, la situación está así, los partidos, bueno, pues bajan el nivel, pero yo creo que es otra semifinal muy abierta, puede pasar cualquier cosa. Es verdad que Fraser ayer estuvo genial, pero es que a Jairi le faltaba Berch. Es que todo es así, entonces, bueno, no sé. Es una pena porque no es la realidad de la liga y, bueno, pero se están jugando una plaza de Euroliga, que para el año siguiente es fundamental. Entonces, hay una mezcla ahí un poco de sí, de tensión, de emoción, pero se ha perdido como algo, ¿no? Como un brillo se pierde y yo creo que eso para la liga es muy malo, no sé. Bueno, pues yo me voy a mojar un poco más que Cris. Yo apuesto por Valencia y por Girona. Por Valencia un poquito con el corazón, lo tengo que reconocer, más que con la cabeza, porque además creo que Alba está haciendo un final de liga muy bueno y es una jugadora muy difícil de parar si está bien. Ayer hizo un partidazo y creo que sí, claro, depende mucho también de si se recupera Leti, pero si se recupera Leti, claramente apuesto por Valencia y apuesto por Girona también. ¿Y ya que te mojas, Susana, en la final? ¿Ya que te mojas? La final, déjame ver la semifinal y te digo. A ver cómo responden a las ausencias, porque claro, es lo que dice Cris, es que es un poco descafeinado estas semifinales y final, porque los equipos están mermados, entonces tampoco puedes. Pero vamos, yo me apuesto por Valencia sobre Salamanca, sobre todo por la baza de Alba. Creo que es como si fuese un fichaje nuevo para Valencia, porque realmente Alba contó muy poquito durante la temporada y ahora por ajustes de plantilla pues está jugando muchos más minutos. Empezó tímidamente a acoplarse al juego porque realmente es que estuvo pasó muy desapercibida durante el año. Y ahora al final cuando se le dio minutos pues responde como lo que esperábamos de Alba. Entonces, bueno, creo que es un nuevo fichaje para Valencia que les puede ayudar mucho. Después ya vamos a ver qué pasa en la final porque hay que ver cómo responden las dos plantillas con las ausencias. Cristina, en cuanto a Navia, poco que hablar esta temporada. En cuanto a la cantera, poco que hablar. En cuanto al primer equipo, también no mucho que hablar. Futuro, proyecto, ilusión. Bueno, pues después de estos días de reflexión, de pensar mucho, de saber, bueno, la sensación que tengo es que el club está bien, que está preparado para afrontar nuevos retos, que está fuerte, que la cantera está fuerte, que la afición está fuerte. Pero bueno, siempre se pasa mal, duele, hay que ser autocrítica, hay que pensar que hemos hecho bien, mal, pero bueno, yo sobre todo lo he pensado a nivel deportivo, creo que es lo que me toca a mí y bueno, muchas cosas bien, muchas cosas mal, pero ya os digo que al final el poder ir a Navia, el estar con la gente allí, lo que me ha dado es tranquilidad y fuerza para poder seguir, me encuentro bien, y es lo que me planteaba un poco, si el club me quería o no, o si yo me encontraba con fuerzas para afrontar este nuevo reto que va a ser muy difícil y que hay que estar mentalmente muy, muy concienciada. Pero sí, ahora mismo sí me encuentro bien y el club ya te digo que creo que tiene esa energía y esas ganas para seguir dando baloncesto en la ciudad. Susana, como exjugadora, como leyenda del Celta, llegado este momento, ¿el barco por dónde tiene que ir? Bueno, yo creo que es muy importante. Yo hace unos días hablaba con el presidente y me había comentado que intentaría
mantener no la totalidad del presupuesto, porque no es fácil, pero que en caso de que el equipo no se mantuviese en Liga Femenina, que procuraría mantener lo más posible el presupuesto para hacer un buen equipo y poder subir. Yo creo que es muy importante poder subir al año que viene, ¿sabes? O sea, no cabe duda que se puede seguir trabajando y esto, pero creo que tal y como está la afición de enganchada, tal y como está la ciudad volcada con el equipo, si el equipo va bien, todavía más. Y creo que es importante hacer una plantilla equilibrada y poder competir el año que viene para poder ascender. Bueno, creo que en definitiva creo que la cosa pasa por eso. No sé si Cristina está de acuerdo conmigo, pero creo que es importante. No sé, a lo mejor piensas que puede ser una cosa de más años o no sé la filosofía. No, la idea es hacer un equipo potente y que estemos arriba, y idea de poder subir, eso está claro. Y no es un tema de meter presión o no meter presión, es lo que toca. No. Y cuando toca, toca. Entonces, eso lo tenemos claro. No es para nada meter presión, pero sí que creo que por tal y como está la afición, porque sí, las aficiones son muy buenas, pero la gente también hay que saber cómo es. La gente es triunfalista, o sea, a la gente le gusta ir a ver a su equipo. Entonces, si el año que viene se consigue, sería estupendísimo, ¿sabes? Si se consigue, porque la gente seguiría súper enganchada al equipo, y la verdad es que este año fue una auténtica gozada el ambiente del pabellón con el speaker, que tengo que decirlo, yo le di la enhorabuena en el último partido porque creo que creaba un ambiente en el pabellón, enganchando a la gente estupendo. Y creo que eso es una pena perderlo. Entonces, trabajar el año que viene para estar arriba y poder llevarse poder ascender otra vez a Liga Femenina. Cristina, en una campaña como esta, pues negativa a nivel de resultados, me refiero, a nivel clasificatorio, ¿con qué te quedas? ¿Con qué tema positivo, si abuela pluma, podrías decir? Algo positivo. Además de Navia, ¿no? De la afición, del enganche con la afición. Creo que ha sido un año súper difícil. No lo podría explicar, pero no por los resultados, porque el año pasado fueron similares y no fue tan difícil el año. Ha sido muy difícil porque el equipo le ha costado mucho transmitir, el equipo le ha costado mucho dar, expresarse anímicamente en el campo, y lo hablaba con aficionados y con gente cercana al club, que se veía, ¿no? Que a las jugadoras a la mínima se caían, transmitían poco. Entonces, esa falta de punch, de carácter, de personalidad, a mí me ha hecho muchísimo daño, porque hemos peleado el cuerpo técnico a diestro y siniestro para sacarles todo lo que tenían, y nos ha costado muchísimo. El equipo era cada fin de semana una moneda al aire, y eso es muy difícil de controlar. Cuando tú no tienes el equipo en tus manos todo el rato, es muy difícil. Y con todo eso te digo que he tenido muy buenas personas en mis manos, pero por lo que sea, en pista no han cuajado y no hemos sido capaces de que esas conexiones o ese carácter positivo pudiese salir. Entonces, bueno, como positivo, ¿qué me saco? Pues que con todo eso hemos dado al palo y fuera. El año pasado fue palo y gol, pues este fue palo y fuera. Y con todo eso hemos conseguido que no se desarmasen antes. Hemos aprendido mucho de la gestión de grupo, de cómo intentarlo. Con muchos problemas nos hemos mantenido juntos. Creo que los problemas no han sido baloncestísticos a nivel de cosas tácticas, de preparación de partido. Creo que ahí lo que es el staff está bien, está fuerte, está bien preparado. Creo que el grupo que formamos, cada uno suma en su rol, y eso nos hace muy fuertes. Somos un buen equipo, cada uno sabe lo que tiene que hacer. Pero no he encontrado en este aspecto, porque yo creo que es más responsabilidad mía, esa tecla que
que hiciese funcionar, ¿no? Sí que es verdad que yo vi mucha luz cuando ganamos a Estudiantes y a Zaragoza, nos fuimos al parón. Es verdad que yo ya ahí sabía que Maxwell se iba y ya tenía mis miedos en la cabeza, pero bueno, la llegada de Quinn me tranquilizó, pero ya me rondaba algo que no me encajaba muy bien y sabía que el equipo iba a sufrir, y de hecho me fui a la ventana donde todo el mundo decía, ¡buah, qué bien! Y yo decía, bueno, por dentro decía, ¡buah, qué mal! Porque, bueno, sabía de los problemas. ¿Qué pasa? Que cuando volvemos de la ventana y me encuentro la situación de la lesión de Quinn y que al Natas, bueno, nos iba a costar más ponerla en forma de lo que nosotros creíamos, pues bueno, sí, y que Cooper tiene que hacerse una resonancia y que Glenn tiene problemas personales y que Tadic viene saturada, pues si se me cae el equipo por completo, pues bueno, pasar esa fase y vivir ese 6-0 que viene después ha sido durísimo, porque ha habido que reconstruir el equipo entero de roles, incluso de roles, estilo de juego, cambiar cosas, que ellas creyesen en algo, no creían en nada. Entonces, cuando tú has trabajado mucho hasta febrero y tienes que volver a empezar de cero, es como, ¡buah, esto es una locura! Entonces, a nivel de staff y de entrenador, pues lo que te digo es que he aprendido mucho de que no hay nada hecho, de que todo puede cambiar de un día a otro, que con todo eso no hemos parado de trabajar, en eso tengo la conciencia tranquilísima, creo que lo hemos intentado todo. Seguro. Pero bueno, y me quedo con, al final hicimos una recta final donde reseteamos, donde fuimos capaces de sacar lo mejor de ellas en lo que había y de competir hasta el final. No se dio, pues porque no lo merecíamos y ya está, no puedes hacer mucho más, ¿no? Pero ya te digo que de ese sufrimiento acabas aprendiendo mucho, seguro. Miro ahora atrás y digo, bueno, ¡buah! ¿Qué cosas nos han pasado? ¿Cómo las he gestionado? He gestionado muchas cosas mal, peor que otros años, pero cómo me he rehecho o cómo he tratado de rehacer al equipo. Bueno, creo que ahí hay muchas cosas que a la larga me van a servir. Seguro que me han endurecido mucho y me han hecho callo. Y bueno, como todo, en todos los años que llevo dirigiendo, creo que voy aprendiendo cada año de las cosas que pasan, porque tomas muchas decisiones y no siempre aciertas y bueno, y cuando aciertas pues muy bien, pero pasa rápido y cuando viene mal dado pues también pasa, es lo que me digo, todo pasa, para bien y para mal todo pasa y ya te digo que al final sí saco muchas cosas positivas de cómo hemos ido reaccionando a los problemas, pero ya te digo, ha sido un año durísimo más a mi nivel mental que deportivo. Susana nombró, ya para ir concluyendo, algo muy importante, el nivel mental, ¿no? Perdona, es que te oigo fatal, José Luis. Sí, digo que, entre otras cosas, Cristina acaba de nombrar algo muy importante, que es el nivel mental. A ver, yo soy de las convencidas de que no es lo mismo tener una buena plantilla que tener un buen equipo. Una buena plantilla son jugadoras que dan unos números y que sabes que pueden hacer determinadas cosas. Después el equipo es lo que es complicado. Y sí que estoy de acuerdo con Cris en que hicieron un trabajo impresionante, porque mantener al equipo con ilusión hasta el final, con las dificultades que pasaron, pero un equipo... la palabra equipo es, pues a nivel mental es muy importante y a lo mejor pues hubo algunas jugadoras que en ese sentido, pues lo que dices, si una tenía problemas personales, otra la lesión, esta que se fue, son muchas cosas que hacen que a lo mejor tienes una plantilla que a priori te parece una plantilla equilibrada y buena, pero después entran todos estos condicionantes que hacen que el equipo al final pues no supere los escollos como fue este caso. Nada, hay que con mucho ánimo seguir trabajando y lo que digo, trabajar para el año que viene, que sea una buena temporada y a por otra temporada más. Pues tenemos una sorpresa para ir concluyendo este bloque de Liga Femenina Endesa. Los 3 clubes gallegos tuvieron un detallazo con vosotros.
y vamos a sortear el próximo día 20 de mayo una camiseta de cada equipo. Tenéis que enviar vuestra respuesta a la pregunta ¿qué jugadora os ha gustado más en esta temporada? A sorteo@onosobasket.gal. Y agradecer, como no, a prensa de Ensino, a prensa de Baxi Ferrol y a prensa de Celta Fensa por facilitarnos esa camiseta que seguro quedará históricamente en alguna casa española quizás o fuera de nuestras fronteras. Cris, en nombre de Onoso Basket, la mayor de las suertes en la confección de la plantilla y sobre todo mucha fuerza, mucha salud, que Navia y Celta se merece estar siempre, siempre en lo máximo, siempre. Bueno, muchas gracias, espero que vaya todo bien. Ahora viene una parte dura que es la confección de la plantilla. Súper importante, pero a la vez súper difícil porque el mercado está dificilísimo, pero bueno, es parte del juego y aquí se juegan muchas bazas en estos meses, así que bueno, espero que el club pues esté lo más fino posible a la hora de firmar y nosotros pues a trabajar a tope y a por más baloncesto, que es lo que nos gusta. Pues Susana, volveremos a vernos el día 20 de mayo, hasta ahí ya no tenemos más bloque de femenino, únicamente que haya algo especial. Y ese día haremos el sorteo, como decía, y tú serás la mano inocente. La mano inocente. Tú sabrás para dónde van las cosas. Cris, un abrazo, un beso y que vaya todo súper bien este verano. Muchas gracias por toda la temporada y por la atención hacia nosotros. Gracias. Mucha suerte con la selección y mucha suerte con todo, con la confección de la plantilla y con todo. Muchas gracias. A motivación non para. A enerxía non para. Porque o deporte galego non ten parada. Continuamos ca actualidade, nunca mellor dito, Cristina Cantero, Celta de Vigo, a maiores das sortes neste próximo reto que seguro que vai conseguir con éxito. Como non, o ano que ven estará outra vez en Liga Femenina Endesa, seguro. Como decía, actualidade, viaxamos outra vez á mesma terra, a Huelva. Estivemos a semana pasada cas seleccións femeninas, tanto a do Celta Fensa e a de Cafés Candelas Ensino, na parte de xogadoras. En este caso, no Campeonato de España Junior, a nosa representación con mayúsculas do arbitraxe. Daniel Illán e Jaime Álvarez. Moi boas, como estades? Hola, ¿qué tal? Muy bien. Recién aterrizados. Dani, un campeonato que vai dende o 27 ata o seu día seguinte, o seu día 28 xa, do día 27 ata o día 3 de maio, unha semaniña pero moi prometedora, non? Dentro do mundo máis alto, o Campeonato Junior. Sí, bueno, é unha semana intensa de traballo co obxectivo de aplicar o traballado xa previamente na temporada e cerrar a mesma pois da mellor forma pois para dar os últimos flecos tanto de dinámicas de equipo como de interaccións e tamén en base ao que podemos traballar para xa a próxima tempada. Jaime, podedes arbitrar como é habitual nestes casos, tanto en categoría masculina como femenina, calquer tipo de partido, incluído equipos galegos? Non, procúrase que os equipos de cada comunidade non se arbitren, pero neste caso sí que imos traballar tanto a categoría femenina como a masculina indistintamente. De feito, as designacións iniciais van bastante parexas nese aspecto, 2 e 2, máis ou menos, pero bueno,
sempre tratando de traballar cos equipos de fora da comunidade. Que obxectivos hai neste campeonato a nivel personal, Jaime? Bueno, preguntaronme fai pouco un compañeiro de outra comunidade, o obxectivo é o mesmo, de desfrutar. Desfrutar principalmente, traballar, aprender moito, porque son moitos partidos en moi pouco tempo, moi condensado, pero grazas ao traballo dos compañeiros e dos técnicos é unha boa oportunidade para seguir avanzando e aprendendo. Ese é o obxectivo, avanzar, aprender e desfrutar. Dani, a batería de partidos que podes chegar a pitar, cantos son? Pois designados previamente de primeira fase temos uns 4 ou 5 como máximo e despois pois ata as eliminatorias que vayamos chegando pois en base ao que os técnicos arbitrais e os designadores pois vayan estimando. Igual que os equipos queren xogar, pois os árbitros tamén queremos pitar sempre o último día, pero bueno, eso vai en base ao traballo e tamén a referencia que vayamos tendo durante o torneo e tamén as referencias pois dos nosos compañeiros. Dani, que a túa experiencia en campeonatos de España, campeonatos galegos, etcétera, cales son tamén os teus obxectivos neste campeonato de España, Junior? Bueno, o meu objetivo sempre son... Sí, claro. Sempre sona, pois, ao mellor un básico de o objetivo de disfrutar, pero neste caso e neste campeonato en concreto, máis que nunca. É dicir, para min, despois dunha tempada dura, pois, por X ou por Y, o poder asistir e cerrar a temporada arbitrando e co silbato colgado ao peito é unha sorte que neste caso agradezco tamén á Federación Española as facilidades para poder cerrar a temporada na pista e é disfrutar, é dicir, pois despois a categoría e a competición ponte tamén aos árbitros ponnos no seu sitio en cada momento e eso xa o determinarán outras persoas, pero o obxectivo final é o disfrutar e volver a disfrutar da arbitraxe neste caso. Eu de Galicia, Jaime, podo pouco decir, pero en outras experiencias que tive en campeonatos de España é un ambiente non o da Copa del Rei, pero un ambiente máxico, non? O que hai nos campeonatos de España. En este caso, además, con xente xa casi adulta. Sí, sobre todo é unha boa oportunidade para xuntarte con xente que, por un lado, podes non coñecer, compartir, descubrir que pois podes ter moitas cousas en común e facer amizade. No aspecto arbitral, pero no aspecto de coincidir cos equipos, ao final pasas toda a semana comendo con xogadores, con adestradores, con todos. Podes ir compartindo non solamente o tempo da pista, senón tempo fora, que ao final é moi enriquecedor para todos nós, non? Entender os seus puntos de vista, cales son cal é o traballo que levan a cabo fora da pista e que eles tamén entenda o que nós estamos a facer constantemente. A verdade é que é totalmente diferente a calquera outro evento que haxa. Dani, fora da pista, falaba agora mesmo Jaime, fora da pista é algo moi máxico, non? Sí, por a posibilidade, ademais de compartir unha semana, nós que estamos acostumbrados a viaxar e a arbitrar ou compartir experiencias de arbitraxe con compañeros de outras comunidades, pois estamos acostumbrados, pero non a vivir nun réxime de concentración, que arbitralmente, igual que grupalmente para calquer equipo, pois sempre é unha semana de interacción importante, xa non só damos a importancia de traballar en grupo, ver outros tipos de arbitraxe, de outros focos, tamén ver a parte de convivencia e de facer equipo durante toda esa semana, creo que é vital e importante. En masculino temos, como sabedes, a Peleteiro, Cafés Candelas Ensino, en femenino Celtas Fensa e tamén Cafés Candelas Ensino. A saúde do básquet galego non está nada mal neste intre. Os 4 equipos, onde creéis que poden chegar? Bueno,
visto, coñecendo tanto máis os adestradores, porque ao final son adestradores cos que levamos compartindo moitos anos, moito tempo, moitas horas de pista, poden chegar onde realmente queran. É unha competición dura. Entendemos que é unha competición dura, este nivel junior é moi exixente, pero papel que poden facer sempre moi bo para o noso baloncesto, porque, como dis, a nosa saúde baloncestística é boa. Están aquí representando a todos os equipos de Galicia con moito mérito, a competitividade que levan a cabo durante toda a semana sempre moi boa. En todos os campeonatos sempre está sendo moi boa. O gallá cheguen o máis longe posible sempre, entendendo que hai moita potencia fora da nosa comunidade, pero bueno, que o aproveiten e que o desfruten. Dani, de feito, o último paso antes do salto ás categorías profesionais. Xugadores, xugadoras de referencia nesta competición que, digades, están a un tris de estar xa para ligas profesionais igual que tema arbitral? Sí, bueno, históricamente nestas competicións ao final incluso asisten xogadores que alternan pois nivel de Levouro, Le Plata, incluso Liga Femenina 2, é dicir, o ano pasado, se mal non lembro, na final estuvo a Boafán, que xoga na selección e xoga con Valencia Basket, no seu momento pois Raquel Carrera, que é galega, pois Hugo González, se non me equivoco, fai unha temporada, un par de temporadas dentro do Real Madrid. Bueno, é dicir, o nivel da competición é moi exixente porque xa non é só que nos encontramos coas millores canteiras de España, xa que están aquí porque so ganan e polo nivel que teñen, senón que te encontras con xogadores que posiblemente, se non xa no momento, serán cabeza de cartel en 3-4 temporadas de calquer equipo relevante a nivel feminino ou masculino a nivel estatal. E no nivel arbitral tamén, non? E claro, ao final aquí tamén compartimos, aparte de Jaime Maiseu, que somos os árbitros galegos e somos pertencentes ao Grupo 2, arbitrando Segunda FEF e Liga Femenina Challenge, atopámonos pois con outros árbitros do Grupo 3 e con árbitros do Grupo 1, vale? Os árbitros de Grupo 1 son árbitros de Primeira FEF e de Liga Femenina, é dicir, ao final, neste sentido, a arbitraxe ten que estar e está ao nivel da competición e dos xogadores que aquí compiten. Dani, Jaime, non sei se queres engadir algunha cousiña. Bueno, nada, que contamos co apoio da nosa comunidade, igual que cos equipos. Hai que dicilo, a sorte que podemos ter Dani máis eu, que ao final somos, aparte de compañeros, somos amigos, de compartir toda esta semana, seguro que a disfrutamos e que debutamos xuntos mañá ás 9:30 no primeiro partido do torneo, vamos. Dani, os galegos, entón? Sí, bueno, non hai mellor opción de cerralo e como pouco pois esperar xa non só que falaba da parte de disfrutar, sino que a nivel deportivo pois que nos vaya tan ben como ano pasado e con elo pois quedaríamos tamén contentos que ao final pois eso, a parte de disfrutar está ben, pero bueno, canto mellores resultados tamén desde o plano arbitral consigamos e mellor marxe de traballo, pois é máis positivo para nós desde a parte profesional, digamos. Pois o maior dos éxitos, e lembrade que levades a bandeira galega no voso corazón. Nin máis, nin menos. Imos analizar agora con Darío Méndez o que foi o Planeta Mini 2025. Moitas gracias, Dani. Moitas gracias, Jaime, unha vez máis. Gracias a ti. Gracias a vos, sempre.
A motivación non para. A enerxía non para. Porque o deporte galego non ten parada. Pois os últimos moitas veces son os primeiros despois do bloque de arbitraxe con Dani, con Javier, moitas gracias e moita sorte neste torneo de España Junior. Imos co bloque de formación con Darío Méndez, primeira persoa, director técnico da Federación Galega de Básquet. Que tal, Darío? Como estás? Como estás, José? Boas noites. Hoxe, co teu permiso, faz de entrevistado, que ímos facer, pero creo que as cousas merecen os contidos facelo, non? Gustábame, para comenzar, falar un poquinho dese Planeta Mini 2025 que se xugou con Iago Mariñas, con Robert Rajó, como cabezas visibles de adestradores, nas que Galicia quedou no bloque feminino como 10º e masculino no 8º posto. Como foi o torneo en xeral? Moi bien, porque aprendimos mucho todos, adestradores incluídos, porque é unha experiencia que cambia todo, non? A percepción que temos en Liga Galega, e non en Liga Galega, en segunda zonal, cambia moito os xogos, xogadores, etc., as xogadoras, cando chegas un campeonato de España, non? Entón, foi unha experiencia moi boa, os equipos sempre medran ao longo do campeonato, van facendo as cosas mellor, funcionan como un equipo, foi todo eso que se tentou de traballar durante as concentracións previas. Que non é nada doado despois de tan poucas concentracións para que quixera realmente o corpo técnico da Federación, non? Sí, pero estaban moi ben organizados os dous corpos técnicos, non? Estábamos falando antes de que significa mudar de Liga Galega, da tua liga, do teu entorno, a xogar un campeonato de España, non? Entón, os adestramentos ten que estar organizados xa desde o primeiro día. E hai unha cousa, non? Non chega, en Liga Galega podes ver que un equipo con varios xogadores ou xogadoras con moito talento, moito nivel e tal, é habitual que poda xogar, gañar campeonatos galegos, etc., e ter un bon equipo, pero é certo tamén que hai moitas superioridades, moito contraataque, moita defensa, presión, etc., que cando chegas a un campeonato de España decatas de que non é suficiente. Outra realidade, non? Claro, todo o mundo corre tanto como a ti, todo o mundo defende tan ben o mellor que a ti, entón atopas que tes que adestrar unha organización, uns roles dentro do equipo que tes. Que é o que ocurre ali? Pódense ver contraataques, lóxicamente, moitas superioridades, pero sobre todo os equipos, cando chegan defendidos, xogan algo. Tes que xogar algo, que o mellor aquí é máis complicado de ver en Liga Galega, non? Ter uns conceptos, ter un xogo de equipo, ter un 5 para 5, e todo eso é o que traballaron as dúas seleccións dende o primeiro día. Dende o primeiro día, aparte de valorar os xogadores e as xogadoras, tes que introducir hábitos de organización do que vas a xogar, non? E que, bueno, xa te digo, é unha experiencia, porque é unha cosa que o mellor non tes que traballar nos teus equipos, pero tes que pasar por ese proceso seguro. Esta valoración quería comentarche, Darío. Hai varias preguntas que se me veñen á cabeza. A primeira delas, como facedes desde a propia Federación, ti en concreto, ese proceso longo en tempo de selección de xogadoras e xogadores? A ver, todo se inicia co traballo dos responsables zonais, non? Que ten controlado cada uno a súa zona. Entón, eles son os responsables de facer as seleccións das delegacións para o 1 de novembro xogar a xuntanza, onde aparecen 7 equipos das 7 delegacións, e nos facemos tamén unha selección de primeiro ano, de 2014 este ano, para que compita tamén para darlles partidos de calidade e poder verlo. Non hai marcador, non hai presión de nada, non hai medallas, está moi ben. Ese momento é o que aproveitan os seleccionadores para ollar a todos os xogadores, xa ten notas, falan cos responsables zonais, preguntan, tal, para hacernos unha idea de que queremos ver. Eu, pola miña parte, tamén, xa sabes que vexo todo o mini que podo,
E entonces bueno, había xente que ao mellor pues, podía estar ou non podía estar por estruturas de equipos nas delegacións, pero tamén entrou xente que en un principio non estaba. E con eso, con todos esos nomes, facemos un PDC xeográfico, nos adestramentos, onde xuntamos a xente do norte, a xente do sur, en un volumen grande de xogadores e xogadoras, podemos ver 20 por de norte, 20 de sur, en 2 días. Entón, eso xa nos vale para ir recortando un pouco. Este ano estaba bastante cansado lo que queríamos ver. E tamén invitamos a xente de primeiro ano, moi interesante. Porque decateime dunha cousa o ano pasado, que era xente que viña, pero falo de seleccións cadetes, infantiles, xente que ven por primeira vez unha concentración de Federación Galega, moitas veces non os ves. Non os ves porque veñen nerviosos, nerviosas, veñen moi tensos, non toman decisións, entrenan correctamente, adestran correctamente, pero non os ves. Entón é mellor xa vir con este tipo de cousas que fan que a xente veña de outra maneira a primeira vez que ve, ou a segunda ou a terceira, é completamente diferente. Entón, dese grupo de 20-20, reducimos a 18. Habitualmente non hai ninguna dúbida, entón, posiblemente incluso en femenino, alguna xogadora de primeiro ano entrou, e alguna como Andrea de Montrobe se quedou na selección, non? E entonces a partir empieza un proceso de selección cada concentración que íbamos facer. Non había ninguna dúbida en ninguno dos xogadores e xogadoras. O sea, todo ten que estar argumentado. As decisións este ano de facer a selección fago eu, non as fan os seleccionadores, porque mini é habitual confundir un pouco o que queres facer tú no teu clube ou facer algo de cara dentro de 2 anos, dentro de 4 anos. En mini é complicado porque os corpos tens que ter moitas referencias, falar con moitos adestradores, adestradoras, para ter máis referencias de quenes son, que fan. E logo facer un seguimento. Eu perdo bastante tempo os lunes e os martes ollando xente na aplicación Fegaba e máis que estuvo a ver en sábado e domingo. Entón, cada vez vai a cortarse máis, non suele haber ninguna dúbida, as decisións tomo eu, pero falo cos adestradores, as adestradoras, e non suele haber ninguna dúbida. Todo eso hasta chegar ao proceso de 14. Cando quedan 14 xogadores ou xogadoras, competimos no torneo de Marín, que organiza Fegaba, onde están as seleccións de Euskadi, Castilla e León, Asturias e máis nós. Aí é onde se toma, ao acabar o torneo, onde se toma a decisión dos 12 xogadores. Yo creo que en masculino tivemos menos dúbidas, en femenino podería haber alguna dúbida, pero bueno, tanto Roberto Rajó como máis eu somos xente maior, entón unha das xogadoras había sido xogadora de outra foi xogadora miña, pero tens que pensar un poquinho no bloque e que é o que queres facer. Nin podemos levar a 25 tanques, nin podemos levar a 25 pequenos. Entón, ten que haber coa estrutura de equipo. Eu estou moi contento das 2 plantillas. Non lembro de ninguén que haxa quedado fora. Sería ridículo tamén. O sea, un xogador que non tes dúbidas ten que ser un xogador, unha xogadora que rompa en el torneo, que rompa en las concentraciones, que destaque, e ese tipo de xogadores non queda fora. É ridículo pensar, falto este outro. E, bueno, logo ya con ese grupo de 12 vamos a xogar un torneo a Miranda del Ebro, onde é máis fácil ollar os xogadores e xogadoras porque xa non temos nervos de si quedo na selección, non quedo na selección, completamente diferente a Marín. É unha experiencia fantástica porque xa traballas con xente que xa sabes que va a estar no equipo. Entón, bueno, son 6 equipos, son 6 partidos amistosos en 2 torneos que te dan, pues eso, unha maior organización para chegar preparados ao Campeonato de España. E logo no campeonato... Falabas, Darío, dun grupo, se che parece, dun grupo de 20 ao comenzo, non? Das concentracións. Bueno, entre norte e sur, 40 masculino, 40 femenino. Sí, por eso, 20 más 20, exactamente. Desas 40 persoas, os rapaces que quedan fora, teñen algún tipo de... Teñen algo especial despois, unha estimulación? Claro, non. A nosa obriga, a miña obriga, é continuar seguimentos con eles, non? Tens
tens que estar atento a todo, ¿no? Ver todo o que podes, falar con adestradores, tal, como vai. Adestradores que están nunha liga, por exemplo, na liga preinfantil, pues, preguntas. E entón hai xente que queda fora. E a esas edades, pues hai... eu, por exemplo, ano pasado, en La Estrada, había equipos de segunda división, onde me encantaron os equipos, como xogaban, e a xente que tiñan, ¿no? Entón, esa xente tens que seguila. E entonces agora aproveitamos Memorial de Villagarcía, xa comenzamos esta experiencia o ano pasado, con xente de primeiro ano, xente que o ano anterior estaba en minibásquet. E este ano fixemos aí, como xa coñezo as xeracións do ano pasado, queríamos ver a máis xente, ¿no? Entón, por exemplo, na selección masculina, penso que entraron 6 novos que non estaban no ano pasado en la selección, pero moitos deles con bons adestradores, con bons equipos de boas canteiras e tal, e melloraron moito. Entón, queríamos velos de primeira mano. Aparte, o seleccionado masculino era Alberto, que era Alberto Esteve, del Obradoiro, que había sido medalla de bronce no Campeonato de España infantil en Xaneiro, e coñece perfectamente a categoría, ¿no? Entón, a súa valoración, pues, contou moito con ela. E, sen embargo, no equipo femenino vimos máis xente ainda, porque as 12 xogadoras, ninguna había estado ano pasado en selección galega, ¿no? Hai unha continuidade, entón, Darío, no traballo, non? Obviamente hai unha continuidade, claro. Ten que ser así, ¿no? O sea, non podes únicamente... os que son da selección mini en infantiles son os mesmos, en cadetes son os mesmos, ten que mudar, ¿no? Entón, polo principio, o ano pasado, que foi a miña primeira experiencia esta temporada, os seleccionadores éramos que facían os grupos. E todo estaba moi consensuado, estaba moi falado con eles, tal, coñecían perfectamente a categoría, eu non, o ano pasado non coñecía a ninguén. Pero este ano penso que alguén ten que tener a responsabilidade. Alguén, é dicir, por exemplo, no equipo cadete falábamos un día que hai 7 xogadores que non estiveron na mini. Entón, temos que tener unha visión un pouquiño máis ampla. Eu falei o ano pasado con Elena Laoz, que é a responsable de U12 a U15 na Federación Española, e con David Soria. E aprendí moito deles, de como eles ven tes que dar unha serie de nomes antes do campeonato que te parecen máis interesantes e non coincidían con los que a ellos e a ella le parecían máis interesantes, ¿no? Entonces, hai unha realidad que es que cuando llegan las selecciones U15 o U16, que tuvieron un traballo el año pasado, un traballo agora en Semana Santa, pues dos 60, 70 xogadores ou xogadoras, pues hai 4 galegos. Entón, nuestra intención es que dentro de 4 anos, dentro de 3 anos, dentro de 5 anos, haxa máis xogadores galegos, máis xogadores galegos. Claro. Porque eles teñen unha idea de traballo con xente con potenciales que ten que sair de aí. Nosotros, pues, somos parte da Federación Española, temos que levar a nosa visibilidade hacia eso. Haberá xeracións como este ano, medalla de bronce en cadete masculino, en infantil masculino, en cadete masculino, pues, por un puntito no pasamos y estaba muy bien, hubiera estado muy bien eso, pero te da la visión. Y este ano, quería comentar, hubo un detalle que foi que, literalmente, estou falando literalmente, dentro das seleccións infantís e cadetes, tanto masculina como femenina, pois os 4 corpos técnicos estaban falando con toda Galicia, tentando buscar físicos, unha frase moi típica dos campeonatos de España, buscando xente máis física, máis alta para poder competir en esa categoría. O que fan habitualmente as grandes canteiras, ¿no? Fichar xente con cierto físico, porque isto é o que queremos. En mini te pode valer xogar con 10 pequenos ou con 10 pequenas, pero cando chega pasando os anos, pois tens que fazer outra cousa, non? Entón, o meu camiño vai por aí. Pero non son experimentos. É dicir, na selección masculina, os que estaban eran os que tiñan que estar, e na selección femenina, as que estaban eran as que tiñan que estar. Darío, ose 29 de abril, a partir de aquí, o que queda de tempada, que torneos, que tedes a partir de agora? Os torneos, o sea, tanto o Campeonato de España... remataron xa, non? Ahora, o que queda, o 21 e 22 de xunio en Melilla,
3x3, o Campeonato de España de 3x3, con xente de primeiro ano, tanto en infantís masculino femenino como en cadete masculino femenino, pero só poden competir xente de primeiro ano e que non estiveran na selección de enero. É dicir, nós, por exemplo, en infantil masculina este ano, Niebla estaba como infantil de primeiro ano xogando coa selección infantil, non pode participar en este Campeonato de España. É tamén un traballo que nos axuda a valorar a xente que non estaba na mini e que poda seguir tendo experiencias, que poda seguir medrando como xogador e como xogador. Pois Darío, unha cousiña máis que adiantar, que apuntar? Nada, esperando que chegue o 3x3 e, bueno, máis cosas que imos facer agora está, pues eso, todas as fases finais de todas as categorías bueno, máis bonito, moi duro, pero máis bonito. Quería rematar contigo, Darío, con unha oración, unha frase, un pensamento de Bobby Knight. Todos aprendemos a escribir en segundo curso, a maioría chegamos a cousas maiores. Na formación creo que está vai que ni pintada, non? Es que a formación é moi complicada. É moi complicada. Moi complicada porque a veces enganaste un pouco e aprendes moito. Aprendes moito. Eu, falando con Roberto Rajoy e con Iago Mariñas, é evidente que, por exemplo, Iago, que leva xa 4 anos en dinámica de selección, aprendes moito durante o proceso, aprendes moito chegar ao Campeonato de España, porque é unha cosa completa e diferente de lo que ves en tu club, e Roberto Rajoy igual, ves cosas completamente diferentes a las que estás acostumbrado. Entonces, é unha experiencia moi boa para todos, ¿no? Que nos pone os pés na terra e adestradores, adestradoras e xogadores e xogadores. Sen dúbida. Pois quero rematar este programa dando as grazas a Darío e todo o noso roster de luxo, como digo sempre, tamén aos que participaron nel, a Cristina Cantero, a Dani e a Javier, que arbitrase desde Huelva, que teñades moi boa noite, vémonos a semana próxima, se Deus quere, no programa 29 de O Noso Básquet. Darío, unha aperta grande. Boa noitiña. Boa noite.